Estamos procedendo á entrega no registro do Concello dun escrito dirixido ao alcalde, actual alcalde, no que pretendemos clarificar cual é a situación que hai neste momento co Piseu e facer unha petición concreta ao actual ministro do Goberno. Decir, ante todo, que é un escrito que presento en nome despois podedes ter acceso a él, en nome da plataforma Ourense Mellor, pero que non solamente é feito pola plataforma, sino que hai que reconocer que hai un traballo importante feito por máis de 6 juristas ourensans, aos que pedimos a súa opinión sobre a situación na que se vai a ver nestes momentos involucrada a nosa cidade, o que nos vai afectar aos cidadanos de Ourense, a situación actual provocada pola decisión do Goberno de aprobar inicialmente ese unha xunta de